Galicia foi é un cemiterio nuclear. Durante a década dos 80, 6.800 toneladas de residuos nucleares estaban sendo arroxadas na Fosa Atlántica por barcos holandeses. Isto supoñía poñer en perigo unha das principais fontes de ingresos de Galicia, o mar. Este feito chegou aos oídos de Greenpeace. Para frear esta barbarie, a organización dispuxo un dos seus navíos, o Sirius. Pero a embarcación sufriu unha avaría e complicou a marcha. Foi entón cando a Asociación Ecoloxista votou man de Esquerda Galega para levar a cabo a misión. Ribeira, vila mariñeira bañada polo océano Atlántico, foi a única localidade que respondeu á chamada de Esquerda Galega. Ánxel Vila, patrón do Xurelo, ofreceu o seu barco para a causa, un pequeno pesqueiro de madeira de 20 metros de eslora. A bordo do Xurelo viaxaban políticos, ecologistas, mariñeiros e xornalistas. Entre a tripulación atopamos a Manuel Anxo Méndez. Cando xa saíran os medios de comunicación que o Xurelo estaba rumbo á fosta atlántica, nos medios de Galicia, fundamentalmente, pois recibimos unha chamada da Radio Costeira dicindo que tiñamos que poñerlle ao patrón a, ao teléfono e ele reciba a chamada da ayudantía de Marina de Ribeira dicindolle que de la volta e que para a terra, que non tiña permiso para navegar tan longe nin a ese lugar, que a xente que íamos no barco, pois non tiñamos o, o correspondente permiso non estábamos enrolados, que era a frase que, repetían. Finalmente, Esquerda Galega consegue o permiso do goberno para continuar a viaxe. Tras varios días de travesía, os tripulantes do Xurelo non conseguen atopar nada. A única ferramenta para orientarse era a pericia mariñeira do patrón. De súpeto, no radar do Xurelo aparecen dúas manchas pequenas, dúas formiguiñas que resultaron ser dous grandes cargueiros holandeses. Eran dous barcos cargueiros enormes que circulaban en paralelo. E a mañá seguinte, no amencer, aparecen dous enormes cargueiros e eran esas dúas formiguiñas que viramos de noite. Aquelo foi unha alegría tremenda, non? Os cargueiros tranquilamente descargando os bidón desde os guindastres, tirando de dous en dous, de catro en catro, como lle cadraba. E nos no medio mostrándolle pancartas, defender o mar, salvar a vida. Esta primeira misión foi un éxito e moitos xornais fixeronse eco do sucedido. Os marineiros do Xurelo foron recibidos como heróis no porto de Ribeira. Mais Holanda non puxo freo ás súas accións e seguiu lanzando vertidos ao mar. Esquerda Galega non se deu por vencida e decide que o Xurelo regrese á fosa atlántica. Para esta segunda viaxe do Xurelo, Esquerda Galega ve a necesidade de incorporar a dúas mulleres á tripulación. Hubo algunha xente que nos chamou irresponsables. A mí me decían, pero ti con dous fillos pequenos como te atreves ir ao mar? E lle decía, precisamente porque teño dous fillos pequenos. Era a miña oportunidade de, de facer realidade un soño, de coñacelo o mar, de vivir unha aventura. E tamén porque, bueno, de alguma maneira, eu estaba metida en movimentos psicoloxistas. E certa conciencia tamén tiña do que, do que ia facer. E alá nos fomos cara rumbo descoñecido. Si que sabíamos que estaba ali o Sirius, que na primeira viaxe non poidera salir, non sabíamos que estaban, e que naquel momento, ademais, estaban eh, participando activamente contra a, a, o tirar aqueles bidón radiativos. Esta xente nos andaba con chiquitas, os ecoloxistas eh, tentados as armas dos ecoloxistas eran poñarse debaixo do barco, o cacarón do barco, pegado o seu casco, para que non tiraran os vidós, non? Se, se, se vamos, para que non mataran a, na, a, a, ninguén, non? E, e bueno, pois pues, atábanse con, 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 cint, con cabos as, as, balsas e aguantaban os sorreos de, da, da, das mangueiras a presión, que son terribles, e tamén, en canto podían, tiraban un bidón, aquel era como, bueno, subía a como se si saltara unha balea, non? E eh, poñense en contatos de Greenpeace con nós e entonces o que nos din que nos van a vir a buscar porque naquel momento quedara moi ferido eh, un dos membros de Greenpeace porque lle caeran unhos bidóns en riba e ao mesmo tempo tiñan unha amenaza de, do goberno holandés de poñerles unha multa moi grande. En dita asemblea a bordo do Sirius decídese frear as accións no mar, xa que os barcos holandeses estaban poniendo en perigo a vida dos activistas. Mais a loita non acabaría aí, e entón cando se acorda trasladar as movilizacións á terra. Despois deso, de viñeron unha serie de protestas en países como Bélxica, Holanda, Inglaterra, en Sibraltar, etc. <laughs> Grazas á valente tripulación do Xurelo, creouse en toda Europa unha conciencia ecoloxista. As dúas misións foron decisivas para que a sociedade se decatara de que había gobernos que empregaban o Océano Atlántico como cemiterio nuclear. Finalmente, a presión conseguiu que se prohibisen estas prácticas. Por sorte, a historia acabou ben, ganaron os vós, e aquel ano, pois, suspenderonse os, os definitivamente os vertidos no mar.